Finalmente, a muller do chicle terá que comparecer ante o xuiz no auto de reapertura do caso, xulgado de instrucción número 1 de Ribeira, cita non só a José Enrique Abuín o chicle, senón tamén a súa muller, Rosario Rodríguez, en calidade de investigada, ou non poder descartar, di textualmente, a súa participación nos feitos relacionados coa desaparición de Diana Kerr. Feitos nos que o xuiz aprecia non só un delito de detención ilegal e homicidio ou asasinato, senón tamén indicios e de delitos contra a liberdade sexual. Tra a comparecencia dos dos os investigados prevista para mañá a partir das 11, o xuiz tomará declaración tamén a dúas testemunhas. Desta volta, o chicle terá oportunidade de corroborar ou desmentir a versión que dou ante a Garda Civil durante a súa detención, se non decide acollerse o seu dereito a non declarar como xa fixeran a súa comparecencia ante a xuiza de Garda o pasado lunes. Pola súa banda, Rosario Rodríguez deberá aclarar os motivos polos que encubriu o seu home, proporcionándolle unha da para a noite na que ocorreron os feitos, feitos dos que se descoñece a todo momento se era conhecedor. Nese mesmo auto, xuiz acorda trasladar a outra causa pendente do chicle polo intento de secuestro da moza de Boiro o xurgado número 2 de Ribeira, posto que a tramitación conxunta podería supoñer unha excesiva complexidade ou dilación para ambos os dous procesos, referidos ademais a feitos moi separados no tempo.